Este xoves celebrouse en Cambado a cuarta edición das Xornadas de Emprendemento, unha actividade que se organiza dende a área de Economía do Consistorio cambadese coa que se pretende achegar a todos aqueles que pensan en emprender máis información sobre o que deben facer. Participouse dende como crear o teu proxecto empresarial, que axudas hai para crear ese proxecto empresarial, que importante como é o asociacionismo dentro das empresas para ir sumando, e despois puxemos tamén o viveiro de empresas, a posibilidade que teñen para poder montar no viveiro de empresas, e despois xa relacionado con novas tecnoloxías con R, que fixo unha exposición, a verdade, moi boa, moi completa, dos recursos que hai informáticos para crear un negocio. E xa para rematar fixemos esta mesa redonda cos empresarios aquí da zona, con xovens emprendedores, todos eles menores de 30 anos, algúns veciños de Cambados, outros non, pero que en común teñen que montar o seu negocio en Cambados. O Auditorio da Xuventude acolleu estas exitosas xornadas dende a primeira hora da mañá ata o mediodía. Os asistentes puideron asistir a diferentes charlas nas que se falou de como emprender, programas de apoio, o asociacionismo ou mecanismos de financiamento, entre outros temas. Ademais, na parte final houbo unha mesa redonda con diferentes emprendedores que se prestaron a contar a súa experiencia, como é o caso de Gustavo Rey. Todos esos anos entre músicos, programando, tocando, cos coñecementos adquiridos aquí durante estes cursos, decidín emprender a miña nova empresa que se chama Fonosaurios, que se dedica basicamente a remar na mesma dirección que os músicos. Totalmente necesario que haxe iniciativas deste tipo, tanto por formación para os xóvenes e non tan xóvenes, pero xente que desempregada que quere emprender e que non sabe moi ben como é totalmente necesaria, e sobre todo para estar ao tanto de como está o día a día no emprendemento, de todas as axudas que hai, todas as posibilidades que se teñen, e poder así que a xente se decida a iniciar o seu propio negocio. Toda a información é pouca se o que está en xogo é o seu futuro, por iso este tipo de iniciativas informativas non sobran e son moi ben valoradas pola comunidade. Dende o Concello consideran moi efectiva esta convocatoria e non desbotan continuar convocándoa nos vindeiros anos.